Abril de formación digital en Ribeira, Aula CEMIT contará con media dúcia de actividades para seguir afondando nos cursos tecnolóxicos, ademais de impulsar a Semana Santa Digital para os máis novos. O movemento non se detén na Aula CEMIT de Ribeira, que en abril seguirá impartindo formacións. Esta mañá o concelleiro de Novas Tecnoloxías, Francisco Suárez Puerta, presentou o programa de actividades que se desenvolverán neste espazo o vindeiro mes. Arrancan o venres 4 co exame do Comdix, que se realizará de 10 a 12 e de 12 a 2. Esta semana do luns día 7 ao venres día 11 teremos un curso de LibreOffice de nivel medio, que vai ter unhas 10 horas de duración, vai ser de 10 da mañán a 12 da mañán. Hai que ter xa un nivel mínimo para arrancar e poder facer este curso, porque, como decimos, xa vamos a empezar a intentar ir pouco a pouco elevando o nivel das actividades que estamos facendo, xa que a introducción e a forma de facer a iniciación dentro de o que son a informática, a utilización de todo tipo de tecnoloxías, creemos que xa se está facendo ben, entón hai que empezar a ir pouco a pouco a elevar un pouco o nivel. Polo que se afondará no editor de texto, formatos, elaboración de bases de datos, follas de cálculo ou gráficas, e destaca a comodidade deste software ao ser libre. O 14, 15 e 16 de abril será a quenda da Semana Santa Digital. Ter lugar de 10 da mañán a 1 da tarde. É un campamento digital impartido por cibervoluntarios, que é a asociación co que vimos traballando por parte do Concello. Está pensado para rapaces de 12 a 14 anos. Nel se van a falar de hábitos saludables, de desconexión e benestar digital, uso consciente e responsable de internet e das redes sociais. Entonces vamos a poñer unhas bases que nos parece que é algo necesario. Tamén vamos a falar da privacidade, porque os nenos de hoxe en día, como digo habitualmente, crecen expostos e teñen que ter coñecemento de os perigos que conleva expoñer a imaxe e hasta onde hai que chegar. E tamén se tratará o ciberacoso para dotar de ferramentas ante isto aos participantes. Debido á alta actividade formativa impulsada na Aula CEMIT de Ribeira, foi escollida xunto coa de Cuntis para acoller o taller titulado Iniciación á improvisación, socializa e activa a túa mente. Será impartido por Fegaus o 24 de abril de 10:30 a 11:30 da mañá. Que están orientadas a persoas maiores de 55 anos, e o obxectivo é ayudar a mellorar a calidade de vida con actividades que falan de benestar, cultura, tecnoloxía, saúde física e mental, viaxes e emprendimento sénior. Neste taller vai haber módulos desde aprender a quentar, a despertar a memoria, a concentración, a expresión corporal, a oral e tamén as emocións. É unha breve explicación de partes de improvisación na que se van a poder liberar un pouco e coller este tipo de dinámicas. E para poñer o punto final ao mes de abril, o día 25, a Aula CEMIT acollerá de 11 a 1 o exame da plataforma EMA. Que o espacio multimedia de aprendizaxe é unha plataforma de autoformación, é dicir, a xente fai os cursos previamente e despois se certifica dentro do Aula CEMIT de Ribeira. Entendemos que con estas actividades abarcamos todas as idades, distintas problemáticas, empezamos pouco a pouco a abandonar o que é a informática básica e vamos a intentar pouco a pouco ir elevando o nivel para poder ofrecer a xente cursos de maior peso. Toda a formación é gratuita e os interesados en acudir poden inscribirse chamando o 981 87 6043 ou mandando un correo electrónico a cemit.ribeira@xunta.gal.